Temos que decir que isto non é unha roda de prensa para facer un relato contra naide, é simplemente para que a veciñanza teña un reflexo fiel do acontecido en Viana desde que foran as eleccións pasadas. Primeiro, vou porvos en antecedentes de como surgiu todo isto. No día 16 de xaneiro, un pleno en Viana, en ese pleno levaba unha modificación de crédito que non se aprobou, e que nós, como Grupo Socialista, dixémoslle que podíamos aprobala se a negociaban con nós esas facturas que eran do ano 2024 para pagalas con dinheiro do ano 2025. Podíamos negocialo. O alcalde ante eso sentiuse como acorralado e fixo unha manifestación bastante forte dicindo que, bueno, que presentáramos a moción de censura e que se non aprobábamos nada, a él daba igual. Bueno, pois eu sentíme apelado e fixe públicamente un manifiesto no mismo pleno onde dixen que nós estábamos intentando facer eso, que o desgoberno de Viana tiña que terminar, pero había problemas con unha forza política, que neste caso era o BNG, que puñan unhas condicións que eran inasumibles e que, por tanto, non había alternativa. Ante isto, 2 días despois, fixemos unha nota de prensa. Desa nota de prensa sí que convidamos xa públicamente ao BNG a que abandonaran as súas ansias de poder por manter a alcaldía e negociaran con nós unha proposta de goberno alternativo, repartíndose a alcaldía 16 meses para o BNG e 12 meses ao PSDG. Aceptan formar un goberno de coalición, aceptan eles ter nos un ano de goberno e eles o resto, que xa non sería 16 meses porque xa transcurriu un mes, e poñen unha condición, e a condición é que o voceiro do Grupo Municipal Socialista non pode ser nin alcalde, nin teniente de alcalde, nin formar parte do equipo de goberno. Nos collemos esa nota, dixémoslle que daremos resposta, sentámonos na nosa sede, debatemos durante varios días, porque é unha decisión complexa, e aceptamos ese invite. É dicir, eu estaba disposto a renunciar á alcaldía, a teniente de alcaldía e a formar parte do equipo de goberno. Qual é a conclusión de todo isto? De que é unha maneira moi fácil, moi sencilla de decir sí ao noso invite, posto que foi un invite público, dicindo que o desgoberno merecía un esforzo por nosa parte, teñen que decir sí. Pero a mellor forma de decir sí, querendo decir non, cual é? Por unha condición inasumible. Non é unha condición que nós non aceptamos desde o punto de vista de alcaldía. Sí que aceptamos a renuncia miña, pero temos que buscar unha solución. E a solución é ter xente para poder estar no Concello. Se non a temos, decae toda esta proposta. En realidade, non están dicindo que queren facer un goberno alternativo. Se poñen un inconvinte que non é asumible, non podemos dar solución. Repito, nosa postura foi sempre a mesma. Dar un goberno alternativo a Viana porque é un verdadeiro caos o que está ocurrindo. Non hai presupostos. Non os levaron ainda. Presentaron-o no curso do ano 2023, presentaron-os no mes de julio. Uns presupostos que hai que presentar para telos en vigor o 1 de xaneiro de cada ano. Ahora ainda non os teñen presentados. Non negocian con nós nada. Non teñen sacado a concurso o tema da axuda no fogar. É dicir, non pagan subvencións que poden pagar. Utilizan sempre o mesmo argumento de que nós non os apoiamos. Ante eso, temos que facer un esforzo. Pedimos ao BNG que recapacite, que se están de acordo en facer un goberno alternativo repartindo as alcaldías e as concellerías, que non poñan un inconvinte, que non poñan algo que é imposible de cumprir, porque senón, en realidade, non vamos a poder achegar a ningún término. E esa é a solución. Seguimos dándolle tender a mão para que cheguen a un acordo, que acepten o proposto. A parte do que nos sorprende é que cando toman unha decisión e logo non trasladan a responsabilidade desa decisión os órganos de dirección. Unha vez que os órganos de dirección aceptan, por que eles non aceptan o que delegaron eles? Non o entendo. Non o entendo. Eu creo que o que estaban pensando eles, que os órganos de dirección iban a decir o mismo, é dicir, que a alcaldía non é exclusiva. Pero entendo que neste caso foron moito máis responsables que está sendo a Xunta Local do BNG local.